A recuperación dos espazos de dominio público do Concello de Pontevedra é un dos obxectivos principais do goberno local. Por iso, a decisión de Costas de rexeitar a prórroga de concesión á gasolineira do Burgo foi ben recibida esta mañá entre a Corporación Municipal. Alegrámonos moitísimo de que se recupere para uso público o espazo no que está a gasolineira do Burgo. De feito, ese espazo, cando se elaborou o proxecto da Ponte do Burgo e do seu contorno, estaba incluído dentro do proxecto coa vista de que, cando se liberase da gasolineira, se pudese poder intervir ali. E o que queremos é que haxa tamén axilidade con outros espazos que tamén están pendientes de recuperar para uso público dentro do Concello de Pontevedra en espazo de dominio público afectados por Costas. Inmediatamente despois de coñecer a decisión de Costas, o Partido Socialista comunicou a súa intención de dotar dunha zona verde dunha estación de servizo para bicicletas esta parcela. Facer unha intervención verde na zona perfectamente compatible e integrada con outra actuación que outra área do goberno, neste caso a Concellería de Obras, a través dos fondos DUSI, está desenvolvendo na zona, que é esa cabeceira norte da Ponte do Burgo, cunha praza que se está executando neste momento, e, bueno, entre esa actuación e esta nova actuación por parte de Desenvolvemento Sostible, empezar a ir creando xa ese anel verde e ese anel que en torno ao río vai recuperando as marxes do río Lérez, non? Unha primeira actuación dunha moito máis ampla, pero que permitiría, bueno, pois, ir conectando algo que nos queremos, que é a zona da Xunqueira de Alba, coa zona da das Esculturas e con todo ese cinturón verde que o río ten que ter pola parte norte, digamos, neste caso. Segundo informou o concelleiro socialista, a proposta de crear unha estación de servizo para bicicletas surdiu tras as demandas recibidas por parte do colectivo Pedaladas.